Os garrotos aí, viu? Bora, vai. Vai. Castelo, vai. Aí, Diego, as feras aí. Vira. Olha o peixe. Bora. Vai, modelo. Vai, rapaz. Modelo. Modelo. Aí, Diego. As feras comentam. Bora, mano. Vai. Eu gosto mesmo de ser curado. Essa é maior. Ah. Vai. Modelo, vira. Modelo. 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 É. Ai, modelo.